unísono chegou a dar traballo a máis de 1000 persoas en Vigo. Agora, cun aire baixo brazo e co fin dunha das campañas máis importantes do centro, Orange Soporte Técnico, enfrentámonos á destrución no último ano de nada máis e nada menos que 600 postos de traballo. Unísono Vigo, non máis despidos! Unísono Vigo, non máis despidos! Empresas como Unísono, Bosch, Atento ou Eurocen, que teñen a clientes como Orange, Vodafone, Telefónica, ONO, Gas Natural ou Iberdrola, os que lles presta os seus servizos mediante man de obra barata. O artigo 17, fora do convenio. O artigo 17, fora do convenio. O artigo 17, fora do convenio. Nun período dunha semana e media, fórmase un teleoperador. A experiencia collese coa práctica. En Unísono Vigo vanse despedir compañeiras con máis de 5 anos no sector. Despedidos! Transmisión! Despedidos! Transmisión! Moven a man de obra a países onde lles sae máis barato, únicamente para seguir incrementando os seus beneficios. Compañeiras e compañeiros, é unha delicia que estemos todos aquí unidos, demostrando a nosa forza como traballadores e traballadoras. A promoción interna supedita o amiguismo. Promóvense formacións por parte de persoas do Estado español, cobrando moito máis que os latinoamericanos para que formen a súa plantilla nestes países. E por se fora pouco, o salario e as condicións de traballo das compañeiras e compañeiros de Latinoamérica son moitísimo peores que as nosas. Si quere que le salga barato el despido, pulse 2. Si quere irse voluntariamente y gratis, no se retire y será atendido en un momento. Gracias. Levamos 19 meses agardando a firma do convenio, mentres que noutros países, como por exemplo Argentina, nunca chegaron a ter un. Queremos un mundo sen fronteiras, arbitrarias e opresivas. Queremos un mundo onde as exixencias diversas e as demandas veciñais sexan principais. Un mundo onde as imperativas centralizadas do capitalismo global retrocedan no lixo da historia. Queremos un mundo sen alambrar, porque iso se quere dar. O goberno español legitima e promove estas prácticas. As últimas reformas laborais non fan máis que empeorar as nosas condicións de vida e traballo. Aínda por riba, permiten sen ningún pudor a transferencia de datos a outros países, sabendo que iso implica que no Estado español se perdan miles e miles de postos de traballo. E despois, aínda teñen a pouca vergonza de dicir que se están tomando estas medidas para levantar as cifras do paro. Traballamos porque este sector tan denostado como é o telemarketing sexa unha alternativa de traballo de calidade, estabilidade e progreso para a clase traballadora e non un simple emprego con temporalidade imposta. Queremos calidade para nós e para os clientes que nos chaman. Queremos atención telefónica en galego. Reclamamos os mesmos dereitos e condicións salariais para nós e para os compañeiros de todo o mundo. Capital nas súas ansias voraces de obter máis beneficios, non lle importa deslocalizar o traballo a Latinoamérica, onde un teleoperador gana un tercio que gana aquí, deixando aquí centros de familias no paro e pasando mal. O capital nas ansias voraces que ten non para. Unha mesma clase, a traballadora, a igual traballo, igual salario. Non o eren unísono.